O verán tamén é unha das épocas de máis traballo para a Protección Civil. As saídas para rescatar crías de aves multiplícanse nestas semanas, coincidindo coa época na que abandonan os niños. Gaivotas, andoriñas, pardais ou burracas son algúns dos animais que estes días están a protagonizar boa parte das intervencións de Protección Civil da Pobra do Caramiñal. A maioría dos avisos chegan por crías que caen dos niños ou quedan atrapadas en distintos puntos, obrigando aos voluntarios a actuar para garantir a súa supervivencia. Sí, nesta semana, sobre todo polluelos de gaviota, burracas, golondrinas, crías de golondrinas, de gorrións. Un dos rescates máis chamativos produciuse esta semana. Un veciño alertou de que escoitaba un paxaro no interior da campa extractora da súa vivenda. Ata o lugar desprazouse a Protección Civil, que tivo que desmontar parte da instalación para poder liberar ao animal. Hoxe, recibimos aviso do Concello, unha persona, un veciño acercouse ao Concello dicindo que sentía un páxaro na campana extractora, acercámonos e, xa vimos que, tuvemos que desmontar a campana, xa leu estaba viva, e víamos resultar aquí hoxe. Só durante os meses de verán, Protección Civil da Pobra calcula que atende entre 50 e 60 rescates de animais, unha cifra que, segundo explican, non deixa de aumentar ano tras ano. Nun verán entre 50 e 60, máis ou menos, é unha aproximación. Crías, empezan os pollos a salir dos nidos, a caer, e claro, é moi complicado, os avisos multiplícanse moitísimo. Desde Protección Civil lembran que ante a aparición dunha cría de ave ou doutro animal silvestre en dificultades, o máis responsable é avisar aos servizos de emerxencia e evitar manipulalas sen coñecer o seu estado, para favorecer unha actuación segura e adecuada.